Xornada de puntos para os equipos da comarca na segunda futgal. A competición púxose ao día recuperando o partido adiado pola Borrasca Herminia e agora encara unha nova xornada. A pasada fin de semana ia ser de descanso polo entroido, pero finalmente houbo liga na segunda futgal para que se xogaran os partidos adiados a finais de xaneiro polo paso da Borrasca Herminia. Os equipos da comarca enmarcados no Grupo 1 Santiago vestíronse de curto e na súa maioría pecharon a xornada sumando. O Abanqueiro, terceiro, non puido pasar do empate ante os Ares Tramundi. Os boirenses comezaron o partido con malas sensacións e encaixando no primeiro minuto de xogo. Puderon igualar o choque no 14, pero foron por detrás no marcador e recuperando terreo durante case todo o partido. De feito, conseguiron o empate no último suspiro no minuto 8 do engadido. Con este punto, o Abanqueiro segue terceiro e quedase a un punto do Agrón e da promoción de ascenso. O Sporting Lampón acurtou distancias co cuarto, o Urdilde, ao superalo esta fin de semana na Mina. A igualdade imperou nos primeiros 45 minutos, pero no segundo tempo os boirenses foron superiores, algo que se reflectiu no marcador co 4-0 no minuto 85. En 89, o Urdilde fixo o gol da honra para pechar o encontro co 4-1 no electrónico. Con este triunfo, o Lampón é quinto e ten o cuarto lugar a un punto. O Lesende probou o amargo sabor da derrota logo de caer por 5-1 con Luaña. Os de Lousame non se atoparon cómodos en ningún tramo do duelo que o descanso se foi co 4-0 no marcador. No 86 conseguiu bater a portería rival para poñer o definitivo 5-1. Afrontan a nova xornada no sétimo posto da táboa. E o Atlético Leiros o fai dende o oitavo lugar tras sumar un empate moi traballado ante o líder, o Racing San Lorenzo. As cousas non comezaron ben para os ribeirenses, que no 11 xa perdían cun gol en propia, 0-1 co que se chegou ao descanso. O San Lorenzo ampliou vantaxe no 46, pero os locais acortaron diferenzas no 59 co tanto de Manuel Pérez. O Oleiros quedouse con 9 pola expulsión de Adnan e unha lesión, algo que non impediu que colocaran o 2-2 no 96. O Xuventud Aguiño, noveno, sumou de 3 ao superar pola mínima o Amio. O gol de Joel Díaz no minuto 20 deu o triunfo aos aguiñenses. O Queiruga tamén foi superior ao seu rival, o Rois, ao superalo por 1-0, obra de Pablo Sanlés nos últimos compases do primeiro tempo e colócase 13º. E o Cruído é 14º logo de vencer por 3-0 o Victoria Fútbol Club.